Ola a todo o mundo! A ver, alguna vez pensastes como fan os animais para que sempre haxa novas crías? Pois hoxe imos viaxar ao corazón dun dos procesos máis fascinantes da natureza, a reproducción. Imos descubrir como comeza a vida animal. Preparados? Imos aló! Entón, a gran pregunta é, como é posible que as especies sigan existindo xeración tras xeración? Cal é o truco para non desaparecer? Pois ben, a resposta a todo isto está nunha sola palabra que é casi como maxia: a reproducción. É, sin dúbida, a misión máis importante de calquera ser vivo. Moi ben, pois imos comenzar polo principio. Para que haxa unha nova vida no reino animal, que fai falta? Coles son, digamos, os ingredientes básicos? Imos velo. Pois mirade, case todos os animais teñen o que chamamos reproducción sexual. E que quere decir eso? Moi fácil. Que se necesitan dous. Sí, dous protagonistas. Un macho e unha femia. É un traballo en equipo, vaya. E aquí temos eses ingredientes esenciais que achega a cada un. Por unha banda, o macho produce os espermatozoides. Son unhas células pequeniñas e supermóviles, como uns nadadores profesionais. E por outra, a femia produce os óvulos. Estes son moito máis grandes e non se moven, están á espera. A verdadeira maxia, pois, comeza cando estes dous se atopan. Pero, atención, porque na natureza sempre hai excepcións que nos deixan coa boca aberta. Coñecedes os caracois, non? Pois son hermafroditas. E que significa iso? Pois que un só caracol é macho e femia á vez. Sí, ten os dous sistemas reproductores. Vaya cosa máis curiosa, Vale, xa temos as células, o espermatozoide nadador por un lado e o óvulo quietiño polo outro. Pero, como chegan a xuntarse? Pois ese é o seguinte paso clave, o gran encontro. A este proceso tan importante chámasele fecundación e ten 3 etapas moi clariñas. Primeiro, a unión. Un espermatozoide consegue chegar ata o óvulo e unirse a él. Justo en ese momento, catapum, créase a primeira célula da nova vida. A esta célula chámasele cigoto. E a partir de aí, o cigoto non para, empeza a dividirse unha e outra vez e convértese nun embrión, que xa é, digamos, o proxecto da futura cría. Resulta que este encontro pode pasar de dúas formas. Por un lado, a fecundación externa. Isto pasa fora do corpo, normalmente na auga. Imaginade os peixes. A femia libera os óvulos na auga e o macho libera os espermatozoides por riba. E por outro lado, a fecundación interna. Esta ocorre dentro do corpo da femia. É o que pasa nos mamíferos, nas aves, é un método moito máis seguro e protegido. Perfecto. Xa temos un embrión en marcha. E agora que? Onde medra? Onde se desenvolve? Pois a natureza, que é moi lista, ten dúas estrategias principais para isto. Imos ver estas dúas opcións. Primeiro, os animais ovíparos. Aquí o embrión medra dentro dun ovo que está fora do corpo da nai. O ovo é como unha casiña con comida incluída. Ten todo o alimento e o oxígeno que a cría necesita. A este tempo chamase incubación. E logo están os vivíparos. Aquí é onde entramos nós, os humanos. O embrión medra dentro do ventre da nai, que lle pasa todo o que necesita a través do seu corpo. Este período coñécese como xestación. E chegamos ao momento máis emocionante. A cría xa está lista, é hora de sair ao mundo. Pero, ollo, que a aventura non remata aquí. Claro, se hai dúas formas de desenvolverse, tamén hai dúas formas de nacer. Se a cría estaba nun ovo, o nacemento chamase eclosión, é cando rompe a casca e sae, como fan os pitiños ou as tartarugas. E se a cría medrau no ventre da nai, entón o nacemento é un parto. A cría sae directamente do corpo da súa nai, como nos pasa a nós. E agora ven algo que é alucinante. Hai crías que cando nacen non se parecen en nada aos seus pais. Teñen que pasar por unha transformación total, chamada metamorfose. Pensade nunha airuga, que se converte nunha bolboreta preciosa, ou nun cágado, que acaba sendo unha rá. É un cambio brutal, de verdade, un dos espectáculos máis incribles da natureza. E a historia non remata aí. Para moitos animais, especialmente para as aves e os mamíferos, o traballo de ser pais acaba de comenzar. Despois do nacemento, ven unha etapa superimportante de cuidado. Hai que protexer as crías, darlles de comer e ensinarlles a sobrevivir ata que sexan independentes. Entón, repasando esta viaxe da vida, cales son os 3 grandes pasos? Primeiro, a fecundación, que é a unión. Despois, o desenvolvemento, dentro dun ovo ou da nai. E, finalmente, o nacemento, o comezo de todo. E ata aquí esta viaxe. Vemos que a reproducción é un proceso fascinante e cheo de solucións incribles. Agora, para que sigades investigando, déxovos unha pregunta. A ver,
Cantos ovos credes que puede poñer unha rá? 10, 100 ou quizáis miles? Aí queda o reto. Ata a próxima!